Cada luns a partir das 9 da noite no telecentro de Chantada síntese o son do palillar dun grupo de mulleres que a través da Asociación de Veciños da Alameda veñen de iniciarse nesta arte. Nosotros tiñamos na idea todos os anos facer algunha actividade, non? Entonces, o ano pasado fixamos durante 2 anos un curso de pintura, 2 anos e medio aproximadamente. Este ano pois non sabíamos que facer, porque era un pouco complicado, estivemos mirando de facer conservas na casa naturales, pero facíamos falta unha cociña, cosa que non tiñamos. Estivemos mirando de facer así varias cousas, non había. Entón, nunha visita que fixen á casa dunha persona conocida, viño o chisme este que teñen aí, onde están. E dixo, comentei a compañera que me axudaba a facer os cursillos, non? E dixo, isto que che parece? É maravilloso. E bueno, efectivamente, é maravilloso. Teñen unha ilusión tremenda. A asociación ten o presuposto limitado para a realización de actividades, sen embargo, este obradoiro tivo unha gran resposta, e polo momento é viable seguir adiante coa actividade que conta cunha monitora de Ourense. O grupo de alumnas non falla a cita semanal e pouco a pouco serán quen de sacar adiante laboriosos traballos, como os que se amosan na pequena exposición que chegou á súa mestra. Concentrada no movimento de palillos e colocación de alfileres, o grupo goza dunha velada de aprendizaxe. Estou empezando ainda e tamén hai que seguir moito. Gústame, de todas formas, gústame muchísimo. Pero agora xa me equivoquei, ves, mira que detalle. Perdínme, agora xa me perdín. Nunca fixera nada similar, é a primeira vez que ten contacto no, con fai este moitos, fai moitos anos que empezara, pero isto olvídase de todo. E agora sou unha novata completamente. Non me... É unha actividade relaxante tamén. Non, cando empezas unha cousa estresante, non é relaxante. Relaxante é máis adiante, entonces sí, agora é estresante. Pero bueno, ben, ben. Entretenme moitísimo, eu sento-me na casa, só que non sei nada. Pásanseme unha hora sin darme conta, traballando, facendo nisto. É a primeira vez que fai algún traballo desse tipo? Desto de palillos, sí, de bolillos, sí. Quería facer un mantel, que son as aplicacións, a puntilla e todo eso. E, bueno, despois que hai moitas cousas que ten aí, xa non sei se o grabastes, cousas preciosas que me levan os ollos, veremos se consigo. Non costa salir da casa un lunes chuvioso? A mí non, no, nada. Xa digo encantada porque me gusta, me entretén. A palilleira encargada de dirixir as clases destaca que se trata dunha actividade económica unha vez que se adquiren os palillos e a almofada. Só se trata de investir en fío e converter o movimento dos dedos en pezas artesanais da máis variada índole. Dende os clásicos manteis ou chales ata valorios para o pelo, colares, pulseras ou mesmo roupa interior. Trátase de darlle a un material que ten un valor ínfimo, un enorme valor artesanal e moitas veces artístico que sai dun simple fío. Ela suxe, por exemplo, vedes que están aí, xa moven os seus bolillos, leva moi pouquiño tempo, porque leva moi pouquiño tempo, viñéronos as navidades ou vacacións, e levan pouco tempo. Sin embargo, xa se manejan, xa saben os puntos de que vai, e cada día van facendo un pouquiño máis, como ten que ser en toda a actividade. A verdade é que é un grupo bastante grande que eu pensei que me iba a costar máis, pero están collendo moi ben. Debe ser que son veciñas todas, que todas se conocen, traen as súas charlas, relájanse aí unhas cas outras. Home, en principio, cando tú non sabes, poste nerviosa, pero despois xa te vas relajando. E se a compañeira conocida túa e sabe aquel punto precisamente nese detalle que tú non soupeches, axúdache. Entón, ves que hai unha colaboración e ves que arrancan, que isto mete medo. Así que tal non teño traballo, eh? No interior nunca vimos palillar, porque isto era cousa da costa. Entón, como unha cousa que nunca vimos, parece senón rara. Entón, tendemos a dicir, é difícil. Eu digolle sempre ás señoras que é máis difícil ganchillar ou calcetar. Hai máis puntos que facer. Por moitos bolillos que las teñen, solo van mover as maus de dúas maneiras. E isto non se debía decir, porque así o que te vai ver dice, oi, que complicado está isto. Estas señoras fan virguerías e isto é moi difícil. Pois solo hai dous movimientos de mau. E dous movimientos na mau, calquera os pode aprender. E ten unha cousa que é unha cousa que engancha muchísimo.
Desta actividade sairán moitas palilleiras chantadinas, pero na xenda a asociación xa ten prevista algunha que outra actividade para completar o ano. Este ano queremos facer algunhas excursións, porque o ano pasado non fixamos ninguna, debido a que habíamos contado con facer unha, tiñamos a programada e todo xa, e depois non se fixo, non me acordo, porque cousa pasou aí que non puidamos facela. Temos pensado facer unha excursión, non sabemos se será dun día, se de dous, todo depende da cousa económica. E bueno, como sempre, pois a comida de todo o ano e algunhas actividades máis que hai dentro da asociación.